Radio Click, a Europa que enamora. Ola, benvidos e benvidas a unha nova edición de Radio Click, a contar e cantar. Son Sagrario Torrado e estou de novo con Sara Paz Quiñones, compañeira do equipo da biblioteca e profesora de Lingua Galega e Literatura. Bos días a todos e todas. Ola, Sagrario, que nos vas a presentar hoxe? Hoxe vou vos a presentar outro conto da miña avoa ao que lle puxen o título de O xastre pícaro. E por que ese título? Puxenlle este título porque o protagonista é un xastre que vai polas casas a traballar co seu criado. E puxenlle o apelativo de pícaro porque é unha persoa que non cree na diferencia de clases e acode á picaresca para conseguir o mesmo trato para o seu criado que para el. Hai como 3 versións deste conto. Eliximos unha para vos. Pois moitísimas grazas, Sagrario. Imos escoitalo. Era un xastre que tiña un criado e andaba polas casas a traballar como andaban antes as costureiras. E estaban a traballar nunha casa e ás 12 deronlle aí, 2 ovos estrellados e para o criado e dille, e depois daban o caldo e dille o amo: mira, ti has de comer 2 ovos como a min. E andaba ali un rapazinho pequeno que por aí teria 14 ou 15 meses, ainda non sabía falar. E vai ele cun cachiño de boró e untouno na xema do ovo. E untoulle a boca ao rapaz de xema. E depois mandouno para baixo, que lle dixo que lle tiña a súa nai un ovo guardado. E mandouno para baixo. E chegou o rapaz abaixo onde a súa nai. E dille ela ao xastre: ai, Dios mío, e vostede deulle un ovo ao rapaz? Me dei porque, mira, eu tanto farto lle son con un como con 2. E os rapaces a mirar para min non me gusta. E empeza ele: ai, non ten que comer 2, que voulle estrellar outro. Estrelloulle outro. E doulle ao criado, dixolle el: ve, como xa te dixen eu, que había de comer 2 como a min.